Queren saber cal é o motivo das longas colas que houbo este sábado na Ribeira de Foz? Entramos na carpa e comprobamos que a ocasión merecía pena. Unha mariscada a base de cigalas, percebes, nécoras, berberechos e mexilóns a moi bo prezo. Buenísimo. Unha opinión que comparten os centos de persoas que se sumaron á festa gastronómica, a terceira que organiza el Progreso. A iniciativa conta co apoio da Deputación e non podían faltar os deputados mariñáns. Eso axuda evidentemente a dinamizar a economía, sobre todo en estes momentos que é imprescindible que entre todos aportemos o noso grao de area. Promocionar o marisco, os produtos da nosa zona eu creo que é importantísimo. Hai mesmo quen se achegou por primeira vez a Mariña grazas a esta festa. Venimos de Bilbao en moto directamente a esta fiesta. Para Carlos, natural de Uruguai, onde non hai tradición de comer marisco, é toda unha experiencia. Vamos a probarlo. Muchas cosas no he comido, pero vamos a probarlo a ver qué tal. O marisco procedía directamente da cetaria de Burela, onde coñecen o segredo para que o produto estea no seu punto. Nosotros pillamos auga do mar directamente. O que facemos é o berberecho abrimos ao vapor con un poquinho de auga, porque así se ten o punto de sal. O mexillón igual ao vapor. E a cigala, non vas que levantar fervor. E ninguén mellor para opinar que os propios mariñáns. Está mellor que do Grove, que vou todos os anos. É máis barata, así que de Foz ao Ceo. Un éxito que xa anima a proxectar a festa do ano que ven.